Regresamos en Vía V con la intención de hablar de uno de los asuntos al que procuramos acudir siempre que podemos y que la actualidad lo requiere. Hablamos de educación, creo que todos coincidimos en que es uno de los asuntos fundamentales que tenemos que resolver como sociedad, en un momento además en el que la práctica totalidad de la comunidad educativa está haciéndose muchas preguntas en relación con el medio plazo, pero también con el futuro inmediato. Miles de alumnos no saben en estos momentos con exactitud qué va a pasar en el mes de junio, cuando concluyan su segundo curso de bachillerato y tengan que someterse a algún tipo de prueba para poder acceder a la universidad o para titular simplemente. Así que hemos convocado a 4 personas que estamos convencidas nos van a ayudar a establecer un relato sobre este momento tan particular y llegar a la conclusión de si es muy excepcional la situación que está viviendo España en relación con la tramitación de la actual Ley de Educación. Así que les paso a presentar a mis compañeros de mesa. Carlos Varela, muy buena noite, inspector de Educación, ya nos ha acompañado en más ocasiones. Muchísimas gracias por venir. Manuel Corredoira López, moi boa noite, director xeral de Educación, Formación Profesional e Innovación Educativa de Galicia. Por este lado da mesa, Emilio Veiga, un placer terte de novo aquí. Falamos moitas veces de educación, unha boa ocasión para escoitarte de novo, e completamos a mesa con Javier Sánchez, presidente da Confederación de AMPAs de Galicia. Tamén un placer escoitarte e terte outra vez aquí de novo no plató. Empezamos por esa pregunta que eu me plantexo e que eu teño a sensación de que moitos pais e moitas nais e moitos alumnos se fan a estas horas. É normal o que está acontecendo ca educación nestes momentos en España? Bueno, de nosotros, dende AMPAs Galegas, pensamos que non é normal. Primeiro, non é normal que a día de hoxe ainda non saibamos que vai a acontecer que as reválidas de cuarto de ESO de segundo bachillerato, pero tampouco é normal que existan, non? A nosa postura é clara, pensamos que os alumnos que superan o bacharelato non teñen que facer unha proba de revalida para poder titular ou non, os alumnos que superan cuarto de ESO tampouco. Creemos na evaluación continua, na cadar os obxectivos, titular e logo as probas que sexan necesarias para poder acceder á universidade. Neste momento se estableceron 2 probas que van a excluir o alumnado e encima despois van ter a proba da universidade. Non sabemos tampouco se vai haber probas por cada facultade, por cada universidade, se vai haber probas en Galiza, se vai haber probas no resto das universidades. Entón, neste momento, nese sentido, estamos totalmente desorientados e as familias necesitan datos. Emilio, é normal, xa non tanto o fondo do asunto, que falaremos do fondo do asunto como non, senón por todas esas preguntas que estaba plantexando Javier, todas as incógnitas que hai con carácter inmediato, de cara ao vindeiro mes de xuño, demasiada precipitación, pouca previsión a hora de pôr en marcha a Lei de Educación? A ver, o que sí queda claro, queda constatado, eu creo que en xeral e todos participamos deso, que moitas veces se producen e se dan moitos ruídos por falta de coñecemento, falta de información. É dicir, a inquedanza moitas veces das familias, ou maioritariamente das familias, e ás veces tamén porque desde a escola non lle podemos dar algunhas respostas das moitas que nos solicitan, se acaba producindo unha ansiedade por non ter... Por falta de información. Por falta de información, pero sobre todo porque hai momentos en que a información ao mellor todavía non está toda encima da mesa, ou todavía non chegou, ou todavía non a temos, e a modo de sempre poño mismo. É dicir, recordo cando saleu este ano o tema de convocatoria de axudas de libros, saleu un luns pola tarde, o martes pola mañán, ás 9 da mañán, se había algunha persona preguntando no centro. Ainda non nos deu tempo casi nin a poñernos en marcha. Pero si é certo que a rapidez con que funcionan hoxe as cousas, e tal e como nos manexamos en canto a transmitirnos a comunicación e a información, acelera os procesos. Pero sí é básico e fundamental de que podamos, desde a propia escola e desde, evidentemente, as áreas administrativas, facilitar clarificar ao máximo cualquier cousa das reformas que se van a desenvolver, sobre todo porque evitaríamos esa certa ansiedade que moitas veces é produto do propio agrupamento e do contagio entre uns e outros. Manuel Corredoira, é normal, repito un pouco a pregunta, de que moitos alumnos non saiban a estas alturas o que van ter que facer no mes de xuño? Que haxa comunidades que van facer unha cousa e comunidades que van facer outra. É normal este contexto en relación ca Lei de Educación? O contexto ben definido por unha situación política tamén anómala. Levamos un ano en España sin a formación dun goberno estable, con goberno en funcións. Por lo tanto, o desenvolvemento normativo da LOMCE, que foi publicada, lembremos, no ano 2013, por lo tanto, xa preto de 3 anos, a lei establece cal é o calendario de implantación. Por lo tanto, é sabido por parte de todos de que este curso remataba a implantación da LOMCE, entraban as probas finais de cuarto de ESO, segundo bacharelato.
a falta precisamente de ter un desenvolvemento completo da lei, ou que se fixo parcialmente este verao, pois leva a que haxa aspectos que ainda non estean claros. O que si está claro é que as probas finais entran a final deste curso, o curso 16-17, por lo tanto, no mes de xuño 17, maio, xuño 17, está previsto a realización destas probas. Falta que o Goberno do Estado perfile eses detalles que quedan, e, sobre todo, en relación coa proba de segundo de bacharelato, o acordo que parece que se está a facer coa CRUE, coa Conferencia de Rectores, coa fin de que o acceso á universidade se encardine tamén de algún xeito na proba de avaliación de segundo de bacharelato, que lembremos este ano non ten efectos para o título académico, pero sí ten efectos para o acceso á universidade. Así que podemos decir, non sei se concorda Carlos Varela, a educación víctima, digamos, dunha situación política anómala? Yo creo que eso está claro, pero no solo la educación, ¿eh? Bueno, podríamos hablar de muchas cosas, efectivamente. No solo la educación, pero, sino que yo insisto, otros ámbitos de gestión de claro, gobierno están colapsados, están en este momento pendientes de un desbloqueo que parece que se va a ver, ¿no? En cualquier caso, yo creo que en este momento, en un periodo más corto que más largo de tiempo, vamos a ver una claridad ya en el escenario, ¿no? Pero entendéis, supongo todos, la situación que tú decías, Emilio, que a veces es complicado transmitir toda la información, ¿no? Pero la sensación de ansiedad, de inseguridad, de que hay... A sensación das familias é esa. É dicir, hai unha se está pronunciando en xeral o ámbito das familias no senso de demandar información. En dos centros tamén hai inquedanza, porque ante unha falta de información, lóxicamente, os orientadores que teñen que orientar, os docentes que teñen que tutorizar o seu alumnado, non teñen, digamos, esa baralla para repartir, pero evidentemente froito dunha situación na que estamos a vivir. O que está claro é que sería desexable que isto, canto antes se poda ter un arranxo para que canto antes podamos, digamos, brindar esas solucións. Javier, decías. Eu quería facer, a Consellería de Educación ten o 100% das competencias en materia educativa. O Goberno de España ditou o decreto o Real Decreto 310/2017, 29 de xullo, que saliu publicado o 30 de xullo, que establece precisamente as evaluacións finais de educación secundaria e de bacharelato. Había que desenvolverlo por parte da Consellería, está sin desenvolver todavía isto, porque ten as competencias ao 100%. Por lo tanto, a situación de desgoberno ou de goberno en funcións que hai no Estado non tería por que afectar a situación neste caso, do goberno da Consellería, que acaba de reeditar maioría absoluta, leva gobernando 4 anos, e non habería, supoño eu, que non tería ningún problema en establecer, por exemplo, os alumnos deste ano de segundo de bacharelato, o ano pasado fixeron bacharelato LOE, este ano van a facer bacharelato LONCE. Como vai ser a proba de evaluación? Vai coller os dous cursos? Vai a LONCE coller materias da LOE? Eso non se sabe ainda, é dicir, creo que hai un descontrol, unha prisa enorme por implantar unha lei que aínda non sabemos se vai rematar ou non vai rematar, porque na próxima legislatura igual queda derrogada. Por lo tanto, o que creo que hai da Consellería é exceso de prisa en implantar unha norma que aínda non sabemos se vai ser efectiva ou non. E cando no resto do Estado aínda está sin implantar, aquí xa está implantado 100%. Enseguida escoitamos a resposta de Manuel Corredoira, pero antes, Uxía Rodríguez, boa noite. Imos poñer encima da mesa todo este lío que ten que ver ca educación, con ese efectivamente parón político, digamos, pero tamén con cousas que afectan directamente as expectativas de miles de pais e de miles de alumnos que están nestes momentos, despois escoitaremos o que pensan, sorprendidos co que está acontecendo ca lei educativa e ca súa implantación. Contanos. Vamos a ponernos rápidamente en situación porque hablamos de la séptima ley educativa de la democracia, pero tenemos el mismo lío, por llamarle de alguna manera, 3 años después de que el Partido Popular la aprobara en solitario esa norma. Recuerden, la Ley Orgánica para la Mejora de la Calidad Educativa, también conocida en su momento como Ley Wert. Fue en noviembre del año 2013. Estamos en octubre del año 2016 y la situación, en resumen, es la siguiente. La semana pasada el Congreso aprobó por mayoría pedir la paralización inmediata en la implantación de esta reforma educativa. Además, en Galicia ya se ha presentado un calendario de protestas para este mes que tendrá su colofón en la huelga convocada en toda España para el próximo 26 de octubre. Mientras, hay unos 700.000 alumnos que no saben cómo van a terminar el curso que ya ha empezado, a qué se tendrán que enfrentar en junio,
4 titulares de la última semana. Estamos en el tercer curso de implantación de la LOMCE y las conocidas como reválidas, oficialmente llamadas evaluaciones finales de educación secundaria y bachillerato, son las que están en el punto de mira. Según el calendario previsto por el Ministerio de Educación, el año que viene tienen que realizarse esas pruebas, aunque a estas alturas no se sabe ni cómo, ni cuándo, ni si se harán en todos los sitios. 2017, según ese calendario del Ministerio, es la fecha marcada para comenzar a hacer esas reválidas en cuarto de ESO y en segundo de bachillerato. Están previstas, eso sí, a modo de ensayo, porque no tendrán efectos académicos hasta el año 2018. Así que este curso no será necesario superarla para obtener el título de ESO y tampoco el de bachiller, aunque sí contará para el acceso a la universidad. El caso es que a estas alturas, como decíamos, con los alumnos ya sentados en sus pupitres, no hay nada claro. El Gobierno todavía no ha presentado la normativa que regulará finalmente esas evaluaciones. Tiene hasta el 30 de noviembre. Mientras, por si todo el lío fuera poco, el país podríamos decir que está dividido. Solo 5 comunidades, las gobernadas por el PP, apoyan la realización de esas reválidas. Y eso que una de ellas, Castilla y León, ya ha mostrado también reticencias. Las otras 12 están de una u otra manera en contra. Todas dicen tratarán de evitarlas hasta el final y el aluvión de recursos judiciales ya ha comenzado. País Vasco y Cataluña han anunciado que no harán el examen obligatorio del Ministerio y Andalucía, por su parte, lo que asegura es que si no la retiran impondrá algunas modificaciones. Así que, como ven, en el aire están muchas más cosas, por ejemplo, las pruebas propias que la LOMCE permite que hagan las universidades o hasta cómo puntuará ese nuevo examen que sustituirá ya este curso a la selectividad. Así que más incógnitas que certezas. Bueno, de verdad que vendo así este resumen rápido, a verdade é que moi chamativo a pregunta que de algún xeito facía Javier, tendo en conta a situación de interinidade do goberno, tendo en conta ademais que o goberno, no caso de que consiga finalmente Mariano Rajoy aprobar esa investidura, vai estar en minoría, que a maior parte da Cámara xa dixo que non quería que se aplicara a LOMCE, por que non aplazar a entrada en vigor da LOMCE? Eu creo que hai que ser consecuentes e coñecer o que está publicado. É unha lei orgánica, non se aplaza ni se deixa de aplazar por unha decisión puntual. É unha lei que ten que ser, que foi aprobada por un Parlamento por maioría absoluta, e a modificación que se faga dela ten que ser do mesmo xeito. Sí, pero se falábamos, antes recoñecía que estamos en unha situación extraordinaria como consecuencia de que non hai goberno en España. Situacións extraordinarias, falando de algo tan serio, tan importante como a educación, non tería sido máis prudente, bueno, esperar a que a cousa estivera máis clara, por lo menos a saber se isto finalmente se vai aplicar ou non? Pero creo que hai que plantexar un pouco de sosiego á sociedade e, sobre todo, de calma e tranquilidade para o alumnado e as familias. Se decía hai un momento por parte do representante da AMPA de que a Consellería de Educación pode desenvolver a lei porque ten competencias plenas en educación. Ten competencias no que ten competencias. No desenvolvemento das probas finais de bacharelato da ESO a competencia exclusiva do Estado. En calquera caso, a implantación e a aplicación práctica dela sí que se fará desde a Consellería, unha vez que este desenvolvida por parte do Estado. As probas veñen reguladas na LOMCE e está establecido no calendario de que este curso, 16-17, será a proba final. A selectividade como tal xa non existe, foi derrogada pola propia lei no propio calendario de implantación. Por lo tanto, o que compre aplicar e o que hai que aplicar é o que está establecido na nova lei. Se non hai lei, non habería nada. E hai unha lei en vigor, e hai unha lei que hai que aplicar. E hai un decreto que está publicado, establece como van ser as probas, faltan os detalles concretos, as matrices de especificacións, tempos, tipo de preguntas que é o que lle falta facer ao Ministerio. Carai, pois falta bastante, tendo en conta que xa empezou o curso. Pero hai tempo para poderlo desenvolver, sobre todo se hai ganas de facelo por parte dos implicados, que son basicamente as universidades e as administracións. Creo tamén que por parte de moitas administracións está a xogar de outras comunidades autónomas a un xogo político de non aplicación dunha lei que veñen aplicando desde o principio. Ninguna comunidade autónoma deixou de aplicar a lei en vigor. Están todos aplicando o currículum completo e, por lo tanto, creo que é máis ben un xogo de tipo político que de aplicación real do que van facer. Estou seguro que a lealtade institucional por parte de todos os gobernos autonómicos levará a que aplicarán a norma tal como este establecida no seu momento. Eu vexo aquí o Real Decreto 310-2016 de 29 de xullo, polo que se regulan as evaluacións finais de educación secundaria obligatória de bacharelato.
xa está desenvolvido polo Ministerio. O sea, o Ministerio de Educación xa publicou un decreto que desenvolve esas normas, ora falta o desenvolvemento autonómico. Non é así, non é así. Estamos falando da reválida de bacharelato, non estamos falando da universitaria, porque a universidade pode facer ou non. Dio o propio decreto que a universidade non ten por que facer proba, pode acceder á universidade se o deciden así o rectorado, aprobando simplemente a reválida de segundo bacharelato. O di este decreto, que agora se está estudando que vai pasar despois cas universidades, pero o decreto que establece como se ten que facer e quen ten que facer e cando, e as datas e todo, xa está publicado dende xullo. O Real Decreto non recolle eses detalles. Falta a tipoloxía de progas, canto duran Organización as das probas, cando se fan. revisión das calificacións, difusión dos resultados, desenvolvemento e aplicación. Eu estou lendo o decreto, requisitos de participación, obtención do título, educación persoas de adultos, está todo regulado. Non está todo regulado. O Real Decreto especifica as bases principais da norma a aplicar e necesita unha orde de desenvolvemento por parte do Estado. O Real Decreto especifica así. E mentras o Estado non concrete a tipoloxía da proba, cales son as características que ten, canto é a duración, canto vai durar cada proba, cantas preguntas vai ter, non está desenvolvido aí. Ahora o que falta é a Consellería falla, o que pasa é que aquí a Consellería o que quere é que o faga todo Madrid, pero Madrid ten que regular exclusivamente para Ceuta e Melilla, o resto o desenvolve cada comunidade autónoma, sábeo perfectamente. Cada comunidade autónoma ten competencias en materia educativa, excepto Ceuta e Melilla, que é o Ministerio quen desenvolve esta norma, pero o Ministerio fixo o seu traballo en funcións, o 30 de xullo. Agora falta que as comunidades autónomas a fagan. A Comunidade Autónoma Galega está esperando que o Ministerio desenvolva a súa norma para a Ceuta e Melilla e copiala. Eso que está pasando. Eso é radicalmente falso. Me costa dicirlo así porque eso non é certo. A Comunidade Autónoma de Galicia ten as súas competencias para desenvolver cando lle corresponde. O Real Decreto establece que o Ministerio de Educación ten que facer un desenvolvemento posterior do Real Decreto. É básico para toda España. Por lo tanto, a Comunidade Autónoma de Galicia non pode aplicar aquilo que non ten competencia. Creo que non se pode decir o que non é certo. Non estou de acordo. Hai un desacordo evidente entre o que ten que acontecer. Entre o certo e non certo hai unha marxe moi grande. Entonces que me expliquen que significa isto, Isto me explicará que significa esta norma. Se acaso con detalle, unha vez rematado o programa, podemos explicar con moito cuidado. Non a coñece? Coñezo perfectamente porque estuve na xestación da mesma. Claro, terá que coñecela, por eso digo. A ver, Emilio, en calquer caso, estamos falando de cousas que están por decidir aínda, que se van a ter que aplicar no mes de xullo aos centros públicos os que ti representas. Como lle está afectando isto? Ti decías, bueno, convén rebaixar o nivel de ansiedade dos pais, é unha cuestión a veces de fluxo de información, pero o certo é que hai cousas que están por decidir aínda e que se van a aplicar no mes de xuño. Eu non sei, mesmo na abordaxe pedagóxica, digamos, dos rapaces que están en bacharelato, se isto está tendo algún problema, porque supoño que os cursos tamén se enfocan en función de como se sean as probas. A ver, non cabe duda, certamente eu represento fundamentalmente o ámbito do ensino infantil e primario, onde prácticamente a norma está desenvolta, xa levamos nestes últimos anos, está todo desenvolto, xa se produzo todo o tema das probas, tivemos avaliacións e demais. É dicir, insisto, eu creo que canto máis posibilidades teña a Consellería de Galicia de brindar información aos centros educativos, consecuentemente información ás familias, vai a axustar e vai a facilitar que a situación, digamos, non cree esa ansiedade que eu comentaba antes. Está claro que os docentes, cando descoñecen, ou non descoñecen, pero cando están pendentes de como se vai a enfocar un tema ou como se vai desenvolver parte dunha normativa, están condicionados por ese desenvolvemento da normativa. De todas formas, é un elemento que me gustaría, se me permite brevemente, tocar. Curiosamente, antes de entrar ahora nesta tertulia, estabades falando de economía, estabades falando dunha situación económica nun momento determinado. Moitas veces, cando falamos de economía, sempre dicimos, se fala de a historia da economía. Quero dicir con isto. Eu creo que o obxectivo fundamental é un momento moi apropiado e creo que se conseguiría unha solución a largo prazo, e polo menos a medio e largo prazo,
E, sin embargo, políticamente nunca se abordou, e tivemos nos últimos anos, houve gobernos de esquerdas ou gobernos de dereitas, que é algo que se intenta retomar ahora, que é un pacto. Está claro que o ámbito da educación, concretamente, que é o que eu defendo. É dicir, eu creo que os esforzos mayoritarios, neste momento os esforzos políticos son chegar ahora mismo a dar unha situación de estabilidade a un país, porque nunha excepcionalidade estamos falando dunhas terceiras ou non terceiras elecciones e tal. Incluso neste momento, con esa situación tan irregular ou tan, digamos, diferente... Tendría que estar por encima, educación. É que aí está, é dicir, situaciones como estas non estarían no debate, non estaríamos na inquedanza, non estaríamos pendentes de unhas regulacións, é dicir, ten que estar por enriba de todas estas cosas. Claro, Emilio, eu teño a sensación de que esa reclamación fundamental da sociedade española desde hai décadas, pero a realidade é que... Pero que é un momento moi oportuno precisamente para, de paso que abordamos o cotidiano, o da hora, o que hai que abordar tamén. Pero ti pensas que Calonce se está máis cerca de chegar a ese pacto do que se estivo no pasado con outras normativas? Porque eu teño a sensación, simplemente por ver o que está acontecendo, que a contestación que está tendo Alonce, enseguida pregunto por aquí, é notable por parte de toda a comunidade educativa, por parte dos representantes políticos. Eu non sei se o ambiente nestes momentos é o máis aproximado a ese pacto que seguro que todos os presentes reclamamos, pero que finalmente non acaba de estar encima da mesa. Te direi unha cousa, e falámoslo con frecuencia desde o punto de vista dos docentes. Nos claustros, falámoslo na sala de profesores e tal. As reformas educativas fundamentalmente se están producindo, son unhas reformas escolares que teñen evidentemente unha filosofía determinada políticamente falando, son moitas veces se axustan a modalidades puntuales, máis economicistas, menos economicistas, como se chaga, por exemplo, al 11. Evidentemente, nestes últimos anos, desde que se implantou al 11, houbo moita situación irregular, acabamos de ver aí un panorama a nivel nacional e un mapa. Os docentes, fundamentalmente, en todos os niveles educativos, si nos vemos afectados por calquer cambio educativo, por calquer nova lei, pero ao final acabamos axustándonos a situación e acabamos sacando para diante todo. Eu sempre digo unha cousa que aprendi fai moito tempo, as amplas espaldas do profesorado somos... Sí, pero seguro que ninguén dubida desto, pero falamos do marco evidentemente, pero con eso quero dicir que os docentes, ao final, nos axustamos a unha serie, a un ámbito curricular que temos que aplicar, que evidentemente nos desborda. É o ideal? Non é o ideal. Tendría que haber uns mínimos, tendría que haber unhas competencias que todo o mundo fora reconocida por todo o mundo, desde dentro da escola, desde fora da escola. En resumen, evidentemente, toda esa situación crea ansiedade. Deberíamos esforzarnos en cambiarla, lógicamente, pero ao final realmente acabamos axustándonos a todas esas novedades, máis pedras ou menos pedras que aparecen ou que van aparecendo polo camiño, pero que repercuten evidentemente na vida escolar, non cabe duda. Non cabe duda que salga así rápido, porque efectivamente a gran aspiración... Sempre que hai un descoñecemento de como se van a acontecer as situacións, hai unha gran aspiración. Vos sabedes moitísimo máis de educación que a mí, por supostísimo, seguro que sí. Hai unha certa historia de por que as leis de educación progresan, non progresan, por que se votan abaixo unhas e por que non se votan abaixo outras. Pero, Carlos, en relación con esa inconcreción, con esa falta de información que os hai encima da mesa, con cousas que ata o 30 de novembro non se van resolver, que afectan directamente a rapaces que nestes momentos están nos institutos, como está afectando os centros escolares, o funcionamento dos centros, o funcionamento do profesorado, a relación dos profesores cos alumnos. Bueno, pois esa falta de información que ten que ver cun momento legislativo tan particular e cunha situación política tan particular. Vamos a ver, en los centros de educación infantil y primaria, pues como suele ser habitual, hay una tranquilidad absoluta, ¿no? Como suele ser habitual. En los centros, sí, hombre, porque la etapa fundamentalmente complicada es de 12 a 16, ahí es donde cualquier ley educativa quema sus naves, ¿no? Pero bueno, en definitiva, en el tema, ahora yo te puedo hablar por mayor número de preguntas y de inquietudes que se plantean en los centros y está fundamentalmente centrado en un tema, fíjate, en los repetidores de segundo de bachillerato, en función de las asignaturas que tienen que dar y cómo las tienen que asumir. Entonces, en este momento,
Decía Javier antes que no se había hecho nada así, que se sacaron unas instrucciones rápidas y esas instrucciones concretan exactamente con qué asignaturas tienen que sustituir estos repetidores segundo de bachillerato para que no les afecte pues la posible evaluación al final del bachillerato, ¿no? O sea que esta es la preocupación fundamental en estos momentos, los repetidores de segundo de bachillerato. Los repetidores de segundo de bachillerato, hay otra preocupación evidentemente latente, eso es evidente, pero la que más, digamos, me hace a mí descolgar un teléfono, más consultas atiendo, o ya son los propios centros los que ya contestan, es precisamente la de esa necesidad de cambiar unas materias por otras, materias que se hicieron en el ámbito de la LONCE, perdón, en el ámbito de la LOE y que ahora cambian a la LOE, ¿no? ¿Y qué le contestamos a esta gente? ¿Se le puede decir algo? Hay unas instrucciones. Pues está perfectamente respondido porque no mes de xuño, quero recordar, o Ministerio publicou, maio creo que foi, unha norma para establecer o paso de LOE al 11, en segundo bacharelato. Posteriormente se publicaron unha resolución por parte da Consellería que coincidiu co Real Decreto de Probas. E iso obligou a facer unha matización ao principio de curso con as instruccións complementarias precisamente para deixar claro, para que non houvese problemas nin diferencias entre os distintos centros no tratamento que se daba aos alumnos que non accedían, non promocionaban, digamos, ou non titulaban en segundo bacharelato por antigo. E aí establecese basicamente dúas tipoloxías. Os alumnos que se incorporan plenamente al 11, que digamos os repetidores a curso completo, que se farán a proba final da 11, con todo o que está establecido na nova lei, e os que se matriculan por asignaturas soltas que aplícaselles de algún xeito o currículo anterior e a avaliación polo sistema anterior. E para iso establece o Ministerio, porque pode regulalo, unha diferencia no tratamento e, sobre todo, de cara á proba final, estes alumnos que fagan por materias soltas non teñen que necesariamente facer a proba para ter o título e para acceder á universidade. Bueno, a resposta que ten que ver con ese grupo concreto, Javier, sí? No, isto, efectivamente, pero a miña pregunta non iba por ese sentido. Sabemos que a proba xeral de bacharelato, a reválida do segundo bacharelato, colle toda a materia estudada no bacharelato. Este ano, os alumnos de segundo estudaron un ano LOE, e o segundo ano LONCE. Os que están agora mesmo en segundo bacharelato, repetidores ou non, van a estudar segundo bacharelato LONCE. O ano pasado estudaron LOE. Este ano estudian segundo LONCE e o ano pasado estudiaron primeiro LONCE. Outra cousa son os que estudiaron LOE este ano pasado e repiten. Efectivamente. Entonces, non sabemos que a proba vai ser LONCE. O que estudaron, porque aquí o que permite son que certas materias non se teña que examinar todas as materias. Aquel que quera escoller aquelas materias que non aprobou, pode coller as materias e examinarse dese. Vai facer proba ese rapaz? Os que se examinan por asignaturas soltas, non por curso completo, non teñen que facer proba. Van titularse en facer proba. Van titularse en proba. Van poder acceder a universidades. Se queren acceder á universidade para subir nota, por decir de algún xeito, tal como ben establecido, dun xeito parecido como se facía na selectividade, na medida en que a proba nova tamén incorpora elementos de subir nota, que parece que vai a ser así, pois nese caso poderían presentarse, pero voluntariamente. Eso é un pouco a diferencia que ten. A selectividade desaparece. É que a selectividade desapareceu. Entón, estes rapaces que non van facer a proba de bacharelato van facer algún tipo de selectividade ou van poder acceder á universidade sin facer proba alguna? Poden acceder á universidade sin facer ningún tipo de proba. O que ocorre que hai facultades que poden exixir unha determinada nota en algunha materia que eles non a teñan. Entón, que queiran subir e poden presentarse a proba voluntariamente. Bueno, é raro. Non me dirá que isto non é... É un pouco raro. Eu podría dicir, porque son xa bastante maior, que pasei por varios sistemas educativos, que a min pilloume un cambio. No cambio de preu a COU, ocurrían cousas parecidas. Sí, no. O problema é que... Hai que tratar de que... Están convencidos nestes momentos de Administración Educativa Galega de que esta vai ser a lei definitiva? Quero decir, volvemos ao contexto político. Estamos cun goberno en funcións que se pode convertir en un goberno non en funcións, pero que vai estar en minoría en calquer caso, porque non ten maioría absoluta. E hai a vocación do resto dos grupos de provocar unha modificación na LONCE. Están convencidos de que esta vai ser a lei definitiva? A lei definitiva seguramente non haberá nunca. Bueno, pero polo menos para 3 anos, non sei, xa non sei que horizonte poñer. A lei ten 3 anos, está plenamente implantada, porque se fala de derrogar a LONCE, de non aplicala, pero está aplicándose. Aplicouse primaria, a ESO completo, está a ESO completa implantada, primeiro e segundo de bacharelato, formación profesional básica, os programas de mellora,
que permiten desde segundo da ESO que os alumnos reciban unha atención diversificada que antes non tiñan. Por lo tanto, hai moitas melloras que están na lei que se implantaron e funcionan. Na medida en que haxa elementos de, digamos, de discrepancia forte, como poden ser as probas finais, basicamente as de cuarto de bacharelato, quizá menos a de cuarto da ESO e a de segundo bacharelato, pois ese é un punto que non se sabe como vai quedar no futuro. En calquera caso, eu creo que se unha lei, unha vez que se implanta e se quere modificar, habrá que facelo desde o consenso. Porque hai que partir de unha situación de aplicación efectiva e o que se modifique que se faga con consenso e con acordos. Se hasta ahora non se fixo, pois pode ser un momento moi oportuno e moi idóneo para dicir, mira, hasta aquí chegamos, a partir de agora vamos a facer entre todos de outra maneira. Está claro que a demanda por parte da sociedade está encima da mesa, e seguida vou preguntar por que ese consenso non se producía toda agora. É que non entendo por que, cando hai maioría absoluta, non hai consenso, porque se fixo unilateralmente a lei, ahora que está implantada e non hai maioría absoluta, se pide consenso. O consenso hai que pedilo antes de que, cando un ten maioría absoluta. Entón, pareceme un pouco de broma decir que agora vamos a ter consenso para manter algo que nos impuxemos de xeito unilateral. O que haberá que facer é derrogar o que hai, volver o que había antes, sentarnos, falar e establecer un consenso entre todos, nos que tamén queremos participar as familias. Eso non funciona así. Pode funcionar. A lei non funciona así. Sí, pode funcionar. A maioría do Parlamento pode derrogar a lei que hai agora implantando... Que non queda ninguna. Sí, non funciona así. A ver, xurídicamente, o Parlamento pode aprobar unha lei que poña en vigor a LOE. Non, sí, bueno, non é así. Bueno. É que precisamente hai que partir de que unha lei orgánica que está en vigor se modifica ou se deroga, pero se se deroga... Por outra lei orgánica. Hai que facela. Hai que facela. A lei orgánica pode ser unha lei que diga entre en vigor co texto que había na LOE. Eso non é así. Aprobado. Pero bueno. Se pode aprobar. Se pode aprobar a LOE outra vez de novo. Por maioría absoluta do Parlamento. É unha lei orgánica que quedaría aprobada. Que o que sucede que eso require a maioría do Parlamento. Eso que di vostede require que se tramite inicialmente como calquera outra lei. Por suposto. Claro, pero eso significaría que o consenso era acadado coa LOE outra vez. Volver 8 anos atrás. É que eu digo que os consensos non se poden conseguir en 3 meses, nin en 6, nin un ano. Eu creo que os consensos para unha norma educativa requiren de moito tempo, porque, entre outras cousas, estamos a falar de que somos un país, España é un Estado que ten 17 comunidades autónomas con 17 peculiaridades. E nós creemos que nós temos tamén a nosa lei de educación aquí na Galiza. E que o que debemos facer é sentarnos, falar, e como queremos que sexa esa lei de bases que ten que sair do Estado. Apelaba ao consenso. Puxose encima da mesa suficientemente ese consenso durante a legislatura anormal, digamos, con maioría absoluta do Partido Popular? Buscouse ese consenso? Constalle a vostede que se procurou convencer a toda a comunidade educativa a incorporala á redacción do texto? Eu creo que a tramitación da lei por unha maioría parlamentaria amplia como que había, que representaba a sociedade española, tamén representa un consenso. O que ocurre que moitas veces... Eso non é consenso. Eso é unha lei dun partido político que ten toda a legitimidade para facelo, pero eso non é o que se entende por consenso. Eu non entendo eso por consenso. Por consenso, entonces, non houve ninguna... Entendemos por consenso que sexa unha lei que satisfaga o partido que está gobernando por maioría absoluta, pero que satisfaga tamén os partidos que están na oposición e que nun momento determinado pasaran ao goberno. Eso, se non, efectivamente, o goberno está legitimado para facelo. Non houve ninguna lei por consenso en España, educativa. Claro, pero está reclamando vostede ese consenso. E que dai ven o problema de que non haber consenso en ninguna das anteriores leva a que esta tamén se diga que non ten consenso. Pois, polo tanto, se todos están de acordo que ten que haber consenso, vayamos a él. Xa, pero o Partido Popular buscou o consenso, insisto, durante os 4 anos de maioría absoluta? Eu, pola información que teño, creo que sí. Outra cousa é que o que non queren consensuar, non consensuaran. Bueno, eu como representante de Ampas Galegas, que estou aquí, que organizacións de nais e pais, que temos a nosa presencia, non recibimos ninguna comunicación, nin siquiera nos pediron opinión do que pensamos da lei educativa. A lei educativa implantouse dende Madrid polo Partido Popular. Foi así. É un feito, cunha maioría absoluta legitimamente, pero que non representa a maioría social. Por qué? Porque a maioría absoluta non é a maioría dos votantes que hai, é a maioría dos que foron a votar, que non é o total. Entón, o que temos que falar é que para que haxa consenso temos que estar... Non a cuestiono. Legitimamente se aprobou unha lei con maioría absoluta que é o que ia a lei, pero tampouco podemos decir que eso é a maioría social. Tampouco, é dicir, hai cousas que son como son, e a maioría social son 50, 40 e tantos millóns de votantes que hai, dos cales 11
foron os que aprobaron esa lei. Vamos, das cousas que destes anos falando de educación e falando con xente que sabe de educación, hai un certo consenso, e aparece outra vez a palabra, de recoñecer, por exemplo, a valía que tiña unha proposta legislativa que era anterior, a de Ángel Gabilondo. É un texto que moita xente valora, mesmo xente do Partido Popular que pode chegar a valorar, quero dicir, que finalmente por que as leis decaen ou se aproban? Bueno, pues a pregunta que se poden facer os representantes políticos é realmente se buscan eses consensos ou hai detrás outras cousas, non? Pero Carlos creo que quería decir algo. No, era en relación a lo que comentaba Javier y yo creo que ya se ha comentado aquí. Vamos a ver, aquí en este país, y vuelvo a recordarlo, hubo fundamentalmente, bueno, hubo 7 leyes orgánicas, pero sobre todo 3 que afectasen directamente al sistema educativo, que era la LOCSE en el año 90, el LOCE, que apenas se desarrolló en el 2002, en el 2006 vino la LOE y ahora viene tal. Esas fueron leyes orgánicas que yo no sé si hubo mayor o menor consenso, pero que se aprobaron unilateralmente, hubo un parlamento, nadie cuestionó ese asunto. Se aprobaron y, para bien o para mal, esos son leyes orgánicas de un partido socialista. Entonces, ahora en este momento hay una LOMCE bastante contestada, como fueron las otras, por cierto, pero cualquier ley orgánica, con consensos y consensos, siempre trae detrás una mayoría social legítima y que ha elegido democráticamente unos representantes que votan. Aquí no se cuestiona que un partido político con mayoría absoluta en el Parlamento esté legitimado para aprobar una ley orgánica. Esto ya lo comprendemos todos, pero yo creo que estamos hablando de superar esa mayoría. Vale, sí que se cuestiona. Discúlpame, pero sí que se ha llegado a cuestionar en determinados sectores y en determinados medios. Bueno, no era, la pretensión del programa no era esa, desde luego. No, si no lo digo por este programa. Y porque yo creo que sí que esa demanda existe por parte de la gente, incluso la gente que no milita en ningún partido político, y se ponen siempre los ejemplos recurrentes de Finlandia, todos los ejemplos que todos conocemos, siempre que hablamos de este asunto. Se buscan consensos que pasa por otras cosas, leyes en las que estén cómodos todos, ¿no? Mira, sería importante saber, además, y esto lo sabemos, que parece que aquí siempre tenemos follones con las leyes educativas. Los follones con las leyes educativas ocurren en todas partes de Europa, ¿eh? Cualquier nueva ley que sale, siempre hay un enfrentamiento y siempre se va a los mismos lugares comunes y a las mismas críticas, con lo cual no quiero decir con esto que esto no sea una situación. Por supuesto que tenemos que superar esta situación y espero que esta situación, tal como está ahora, como decía antes Emilio, sea el momento, sea la oportunidad, ¿no? Coincidiendo contigo, Carlos, o que está claro, eso, somos conocedores tamén que volvemos ao fondo do pozo, é dicir, naqueles países, algún dos que acabas de citar, levan, digamos, permanecen durante moito máis tempo, porque si realmente hai o concepto que estamos denominando como pacto educativo, é dicir, hai unha aposta por unha línea educativa, non está tan dependente como pode estar en España, ou como históricamente se leva amosado neste país, de un vaivén político, e sobre todo nun vaivén neste momento, como é moi extraordinario, é moi diferente do que levamos durante a nosa historia. Polo tanto, esos países tamén nos poden dar esos indicadores, é dicir, hai unha aposta por unha serie de cuestiones, como pode ser unhas bases mínimas para a educación infantil, unhas bases mínimas para a educación primaria, un estados de edad, unha formación de profesorado, que é un tema que sempre queda no tinteiro en calquer debate, é un tema fundamental e básico, unha participación dos diferentes estamentos, a correlación que pode haber entre primaria e secundaria, a propia inspección cos centros educativos. Entonces, é dicir, collamos o toro polos cornos dunha santa vez e deixémonos de vaivenes políticos e apostemos de verdad. Porque todo isto que estamos falando, houve leis das que estamos referenciando dun color, hai leis de outro color, e sempre estamos cun debate, acabamos casi sempre cun debate moi similar, dependendo dos ollos que se vexen. E ao final, os que pagan todos sabemos quen son. Era a conclusión, ao final, os alumnos e tamén os profesores. Realmente os que acabamos executando todo isto somos os docentes, pero realmente o protagonista fundamental debería de ser o neno, o rapaz, sexa de secundaria, sexa de primaria, sexa de infantil. Dese momentinho, porque Javier se queixaba de que non fora convocada toda a comunidade educativa para a elaboración deste texto legislativo. Os pais teñen dito isto, pero tamén hai expertos en asuntos educativos que tamén teñen dito mesmo. Aquí falamos con certa frecuencia cun deles, con Xurxo Torres, catedrático de didáctica, que tamén puso de manifesto, ben poño de manifesto esta queixa, que eles non participaron no proceso de elaboración desa lei. Do momento presente, falamos tamén hai uns días con el para este programa, e si ten a sensación de que o que está acontecendo non é normal. Este curso é unha previsión a verme, que tú agora neste momento estés en clase e o estudiante diga, e a final de curso me van a pasar unha prova que non sei nin que materias entran, nin que contidos, nin como vai a ser, nin que iso que é.
Eso é injusto totalmente. Oiga, se usted me dice que en este curso me van a avaliar eso, ¿cando me vai a decir? A semana anterior. Claro, porque se hai un tipo de probas, tú xa vas a estudar para esas probas. Se non hai esas probas, tú sigues traballando un currículum normal e moito máis aberto, moito máis flexible. Se tú me avalías o meu alumnado con un determinado tipo de probas, a miña profesionalidade non sirve para nada. Bueno, eso ni que che dice que o Estado español, que está composto e organizado por comunidades autónomas, os que teñen gobernos distintos ao do Partido Popular, toman outro tipo de decisións, neste caso moito máis racionais, porque son además gobernos un poquinho máis aperturistas, máis progresistas, por así dizer, pero sí, realmente é un problema forte, porque é unha prova de forza, porque en teoría debería ser obligatorio para todas as comunidades, porque, xa digo, estamos dunha lei orgánica. Ahora, a mí me parece que tamén hai un pouco o que se chama a rebeldía mínimamente ética. Non temos por que estropear unha xeneración e o que é un proxecto educativo e unha filosofía educativa e un modo de traballar e, sobre todo, sabendo as repercusións dunha prova dese tipo, que che dan o título non che dan. O sea, que non é unha cousa que digo, bueno, isto non conta para o meu expediente, non, isto determina o teu futuro, que podas continuar a universidade ou que non entres en ninguna universidade. Pero unha das perversións máis grandes que teñen os sistemas educativos é cando o estudante acaba de convencido de que ele é o culpable de todo o que lle pasa e todo o seu fracaso. E claro, digo, mira, vivimos nunha sociedade onde todo está interconectado e todos temos responsabilidade. El pode ter algunha, pero seguro que temos os demais moita máis. Bueno, unha reflexión que ten que ver tamén con quen é o culpable do que está acontecendo, xe que hai que buscar culpables. Manuel Corredoira, decía Xurxo Torres, defendía a rebeldía ética das comunidades autónomas que non van a aplicar esta lei orgánica. Dende a Xunta de Galicia, como se interpreta o feito de que administracións homólogas a Xunta de Galicia decidan non cumplir a lei? Creo que unha cosa é a insumisión política e legislativa e outra unha certa rebeldía ética que se pode plantexar con estudiantes, que se fomenta o sentido crítico, que creo que no sentido no que di o profesor Xurxo Torres. Creo que as comunidades autónomas veñen aplicando a lei, aplicaron as probas de primaria, pese que se dixo que non as aplicarían, aplicaronlas igual que en Galicia. E, por certo, non houve problemas nas comunidades autónomas que decían que non as ian aplicar, e aplicáronas. É moita casualidade tamén. Que significa? Pois que hai un movimento social movido con intereses de ir en contra do goberno, neste caso, no goberno de Galicia, no seu momento, e pretenderon torpedear a aplicación dunha lei en vigor. Creo que falar de rebeldía pode estar ben, ora, a insumisión é outra cousa. E creo que chamar a insumisión, como se pode facer desde determinados ámbitos políticos, non se debe facer. Eu creo que uns valores, precisamente, que se deben promover no eido educativo aos nosos alumnos e alumnas é o respeto á lei. Creo que o respetar a lei elaborada democráticamente, que se quere modificar, se pode modificar tamén democráticamente polos mesmos cauces, é un valor democrático que non debemos perder e que debemos transmitir a todo o noso alumnado. Pero aquí estamos falando de administracións. Son as propias administracións autonómicas as que deciden... Eu creo que son postureo, nada máis. Por agora non... Vostede cree que van facer as reválidas, todas? Eu que creo que van cumplir a lei como todas as demás que cumplimos. Todas as administracións públicas están sometidas ao imperio da lei e velar polo interés público. En ningún caso se me ocurre de que unha administración educativa e unha comunidade autónoma mínimamente seria incumpla unha lei orgánica. Creo que en ningún caso farán. Tedes a mesma percepción de que non se vai... Non, eu creo que hai comunidades autónomas que teñen recurrido al 11 por invasión de competencias, porque realmente aquí estamos falando dun conflito competencial tamén, porque hai quen considera que al 11 está invadindo competencias propias das comunidades autónomas, como fixo Cataluña, como fixo País Vasco. Entón, non se trata de insumisión, sino se trata de defender os dereitos tamén por medios legais, non? Entón, se eu teño competencias legislativas e teño transferidas competencias 100% e ven unha lei e me resta as miñas competencias, esa lei ao mellor non teño por que cumplila, porque ao mellor esa lei non é xusta. E podo recurrirla e denunciala. A mellor é iso que se está falando. Estamos falando de que un ten que... Hai cousas que non é incumplir a lei, ir contra unha lei de xeito legal tamén. Eu recordo que as probas, por exemplo, da avaliación de sexto de primaria deste ano decían que tiñan que ser avaliadas por profesor externo. Decía a norma que publicou a propia Consellería e non se cumpliu. Incumpliu a súa propia lei a Consellería. E non pasa nada. A Consellería cumpliu, tal como fixo o Ministerio, unha interpretación flexible dese criterio. Unha comisión externa soportada por profesorado interno.
En calquera caso, son probas que non teñen efecto académico, teñen principalmente efecto diagnóstico e que son moi favorables para os centros. O que pasa que había interés político en que esas probas tuvesen boicot. E as familias, unha parte das familias a que vostede representa, foron moi activas precisamente nese boicot e desobediencia ao propio profesorado, moitas veces dos centros. Creo que moitos directores non estaban moi de acordo nese boicot feito por as familias. Nese tema, teño que dicir, temos dereito a facer folga, fixemos unha folga que neste caso consistía en non acudir a clase ese día para non facer a proba sin que teña repercusión académica para o alumno. Nosotros non causamos ningún perxuicio ao alumno, simplemente protestamos contra unha norma e contra unhas medidas e unha revalía que nos consideramos inxustas e que o único que fan é perxudicar aos nenos. Pero é que non estou falando das probas en sí, con as que non estou de acordo e vamos continuar protestando, non porque políticamente estexamos en ningún lado, sino porque políticamente creemos que ese modelo educativo perxudica aos nosos fillas e fillos. E por eso estamos protestando. Pero o que estou dicindo é que a Consellería, porque fixo unha interpretación variable, incumpliu a súa propia norma. É dicir, as probas tiñen que ser avaliadas por profesorado externo e así o día a norma. E, sin embargo, non se fixo. O fixeron os mesmos profesores que estaban dentro do centro. Eso é certo. É un matiz importante, que se sean de fora ou de dentro, non? Sí, é importante, claro. Pero se incumpliu a norma. Non se incumpliu a norma. Bueno, o Ministerio fixo unha interpretación no seu momento da farmacéutica en Melilla sobre a posibilidade de comisións externas apoiadas por profesorado interno. No, pero quero dicir que o Ministerio fixo unha interpretación no seu momento flexible dese criterio. E con ese criterio aplicouse aquí. Ora, as probas de segundo de bacharelato e de cuarto da ESO son probas que son final de etapa, conducen a un título e teñen unha repercusión evidente no expediente dos alumnos. E, por tanto, eu dubido de que ninguna comunidade autónoma responsable impida ou poña moitas barreiras a que o alumnado poida acadar as titulacións que están establecidas. Pero este ano creo que as de cuarto da ESO non teñen repercusión. Entón non teñen esa repercusión. É dicir, que cuarto da ESO este ano non hai repercusión. Por lo tanto, seguro que non vai haber, polo menos vai haber unha promoción dende Ampas Galegas a que non se asista ás aulas ese día. Bueno, en calquer caso, que percepción que teñen os alumnos? Estou falando dos alumnos de bacharelato nestes momentos, en relación co que está acontecendo. Eu creo que coincido con Carlos Varela, que nos chega tamén esa percepción. Entendo que hai inquedanza entre as familias e os alumnos. E os alumnos, sobre todo os que estaban a repetir segundo curso, porque non coñecían a normativa, evidentemente, e hai que explicarlles, hai que atendelos adecuadamente. Facía a pregunta porque nos fixemos ese exercicio, se collemos as cámaras, procuramos facelo sempre digo mesmo, son pesada, pero quero insistir en que non ten valor demoscópico, non é un procedimento científico, digamos, para saber que opinan os alumnos, pero hoxe Sauco Fernández saiu á rúa, estivo no Instituto Eusebio da Guarda e falou con rapaces que están en bacharelato. Insisto, non se seleccionou a ninguén, non se buscou a rapaces para que dixeran unhas cousas e se rechazou a outros para que dixeran outras. Isto foi o que se atopou. Este curso ha comenzado a aplicarse la LOMCE. Esta polémica ley impone una reválida al terminar la educación secundaria y otra al final del bachillerato, que sustituye a la actual selectividad. Pero el problema está en que muchas comunidades no están dispuestas a aplicarla, algo que podría generar un problema en el acceso a determinadas universidades. Hoy vamos a preguntarle por este problema a los principales afectados. Yo creo que lo de las reválidas y todo eso no me parece el mejor sistema. Desde luego la educación ahora mismo en el Chique necesita una reforma, pero no me parece que la que están aplicando sea para bien. Yo creo que va a estar empeorando bastante el sistema educativo. Es volver atrás, sabes? Pero moi atrás. Mal, pareceme mal. Deberíanse poñer de acordo, eu creo que terían que facer unha lei educativa que estiveran todos de acordo, todos os partidos, e que apliquen todas as comunidades. Deberíamos estar coa lei antiga, todos iguales, para que podamos acceder todos a todas as universidades de todo o Estado. Básicamente utilizar todo el sistema educativo que llevamos desde pequeños aprendido para ahora jugarte de todo el curso en un maldito examen, que parece es algo que deberían quitar ya de inmediato. Se lleva bastante mal que no sabes lo que vas a hacer, nadie sabe nada. O sea, los profesores, la frase de estrella de este año es no sabemos lo que va a pasar, nosotros tenemos que dar lo que pensamos que va a caer, pero no sabemos ni cómo van a ser los exámenes, ni qué vamos a hacer, no sabemos nada. Entonces nosotros estamos como, ¿qué hacemos? Y bueno, es difícil, se pasa bastante mal. No tenemos ningún plan acerca de qué tenemos que estudiar, ni los libros, ni nada, entonces es un poco problemático. Ningún profesor sabe nada y no saben qué hacer, están utilizando los exámenes de la PAU y tal, pero es que estamos ahí
con el futuro, adiós. Si sigue siendo lo mismo, igual que la selectividad, que sea un examen de acceso a la universidad, no sería ningún problema. El problema son los exámenes de reválida en todos los cursos. Estas cosas que hablas con los profesores, con los alumnos, y que no tiene nada que ver el gobierno en opinar ellos mismos, que tenemos nosotros una opinión que dar. Nadie sabe de qué va porque nos dicen una cosa y la cambian después a los 2 días, entonces estamos ahí sin saber nada y dicen que hasta noviembre no nos van a avisar, así que no lo sé. La religión cuenta exactamente igual como una asignatura primaria, como si fuese, no sé, matemáticas, lengua. Están intentando traer estos señores y señoras, traer la mezquita y la iglesia a los jóvenes, porque los jóvenes ya están cada vez, entre generación y generación, cambiando más de pensamiento. Pasas 2 años estudiando y tal, te tienes los conceptos, pero volver a repetir no creo que ayudaría mucho. Pues a mí no me afecta directamente porque voy a estudiar aquí, pero supongo que a otros que quieran estudiar fuera también va a ser un gran problema. Que no tiene sentido que esté en vigor porque ni siquiera tenemos un concepto concreto de la realidad, no, ni siquiera el profesorado sabe qué va a pasar. Después ese tema de no conseguir la titulación después de 2 años durísimos como son primero y segundo de bachillerato, y eso sin tener en cuenta las subidas en las cuotas universitarias, los exámenes de acceso, es fomentar antagonismos de clase innecesariamente. Bueno, este es el ambiente que nos encontramos hoy en un instituto de la ciudad de A Coruña. Y yo no sé si, transmite algún tipo de preocupación o genera algún tipo de preocupación, que este sea el ambiente de los chavales que están estudiando en un instituto en estos momentos, la relación que tienen con la propuesta legislativa del gobierno, lo que ellos creen que están sucediendo, la percepción que tienen de lo que saben los profesores y no saben, las incertidumbres en relación con el futuro. No sé, me gustaría trasladarlo a la mesa. Voy a empezar por ti, Carlos. ¿Qué te ha sugerido escuchar todo esto? Bueno, aparte del comentario ese de que nos han traído la iglesia y la mezquita, pues, que me ha trastocado un poco, bueno, que efectivamente hay una desinformación pues evidente. ¿Pero es desinformación? O sea, el problema que tenemos con la educación y con la relación de los estudiantes con el sistema educativo es de desinformación de los estudiantes. A ver, en este momento la LOMCE está aplicándose en segundo de bachillerato. En este momento hay una estructura muy clara de las asignaturas que se tienen que impartir por parte de los docentes y que están recibiendo ya, de hecho, desde el comienzo del curso, cada uno de los alumnos de segundo de bachillerato. Se sabe que al final va a haber una prueba sin valor para dar el título. Es una prueba que va a ser probablemente muy similar a lo que fue la selectividad. Y en consecuencia, para ser prácticos, lo lógico es esperar que esto siga siendo pues lo que ha sido hasta ahora. Hay además aclaraciones en relación a todo el alumnado que ha repetido esta etapa. En consecuencia, yo creo que no hay que esperar grandes cambios porque no los va a haber. Sencillamente se trata de que se saquen ahora, dentro de nada, las instrucciones pertinentes para la prueba en concreto. Pero en principio, y los que ya tenemos una cierta experiencia en educación, sabemos que los cambios nunca llegan sin avisar, sino que son previsibles y nunca, casi con 20 años de inspector y unos cuantos más de director y de docente, pues puedo asegurar que nunca ha habido cambios bruscos que hayan orillado a nadie, ¿no? Esto será una consecuencia natural. Es cierto que todos desearíamos tener a estas alturas más información, pero esta es la situación que estamos viviendo, excepcional en la educación y excepcional en otros ámbitos. Emilio, ya sé que tú trabajas más con niños más pequeños, pero ¿no hay una cierta sensación de fracaso como sociedad que los chavales transmitan esto? De la relación que tienen con la educación, será coyuntural, sea fruto de unas circunstancias particulares, no sé, a mí me gustaría hacer una encuesta y escuchar a los chavales decir cosas distintas de qué está sucediendo en sus centros educativos. A ver, evidentemente lo que está claro es que estamos hablando de una etapa educativa y de un momento importante, es decir, son alumnos que acaban un sistema educativo, son alumnos que van a empezar en otro ámbito educativo y un poco, entre comillas, en un momento muy delicado, importante de su vida, vida, con una toma de decisiones importante, que muchas veces es otro debate, la toma de decisiones, de cómo la hacen, cómo no la hacen, quién les orienta, quién les deja de orientar. Lo que está claro que yo, un poco lo que veo desde fuera, vuelvo a insistir, evidentemente no estoy en secundaria, pero a través de lo que hablo con mis colegas, hablo con orientadores,
a través de las asociaciones y demás, hay un capítulo básico, que es la prueba, y yo creo que los alumnos claramente se han manifestado en la mayoría de las expresiones, fuera de, como dice Carlos, alguna cosa puntual que puedan sacar. Entonces, la inquietud es, por un lado, los alumnos es la prueba, la inquietud de las familias también es la prueba, ¿cómo va a ser la prueba? Y el profesorado tenemos, por suerte o por desgracia, y eso nos pasa en todas las etapas educativas, un hándicap profesionalmente hablando, que nos vemos condicionados por la evaluación. La naturaleza de la prueba no condiciona el trabajo del profesor. Es que, puede condicionar muchas veces. No debiera de condicionar, no debiéramos de caer en esos derroteros, pero no vamos a descubrir nada, evidentemente. Por lo tanto, vuelvo a insistir desde lo que empecé diciendo en esta mesa, cuanta más información se pueda derivar, y parece ser que la ansiedad es esa de cómo va a ser la prueba, aparte de todo lo que es el formato de la etapa educativa, ayudaría lógicamente a que por parte del profesorado, por parte de la información profesional que pueda transmitir el profesorado y lógicamente lo que llega a los alumnos y lo que llega a las familias. Yo quizás tiendo a poner muy filosófica cada vez que hablo de educación, pero de verdad que me parece una pena, porque como le doy mucha importancia a lo que sucede en las aulas, me parece que un país se construye desde los colegios y desde las universidades, me provoca una cierta frustración como miembro de esta sociedad escuchar que, bueno, no todo el mundo comparte o que hay esa sensación como de desasosiego general. Yo no sé, Javier, y después, por supuesto, Manuel Corredoira. Sí, estoy totalmente de acordo, decir, unha frustración enorme, pero isto ven dado por dúas cousas, o que decimos das reválidas, é dicir, cada curso que ten unha reválida significa que hai que preparar ese curso para ese exame. O problema que está acontecendo ahora, que é tan importante como vai decidir se vas titular ou non segundo o bacharelato, e vas decidir ou non se vas ir á universidade ou non. Entón, é importantísimo. Non saber sobre que vai versar ese exame implica que o alumnado este desesperado, porque non vai saber se vai poder continuar estudando, se vai titular. E o profesorado, que o que quere é que ese rapaz continúe, e desgraciadamente dedica o curso a preparar ese exame, que é o que estaba pasando no segundo bacharelato, no antigo COU, e o que pasa cada vez que hai unha revalida, porque vai ser o que vai pasar en cuarto da ESO, o que pasa en terceiro de primaria, en sexto de primaria, que o profesorado, en base do examen, vai traballar para preparar eso, o cal me parece antipedagóxico total. E dende a Xunta de Galicia, como se percibe isto? Eu falaba de frustración individual, probablemente sexa culpa do animal, seguro, pero, insisto, escoitar a tantos alumnos disgustados cun marco legislativo tan importante para eles, como se procesa dende a administración? Bueno, hai que considerar que é unha preocupación importante por parte dos alumnos, así o están manifestando, e das familias, pero creo que tamén hai que mandar unha mensaxe de tranquilidade e de sosiego. A norma e a lei está en vigor. Haberá ao final de curso unha proba que non ten valor académico para a obtención do título. Por lo tanto, todos os que finalicen o bacharelato e superen as materias terán o seu título. E únicamente terá efectos para acceso á universidade tal como podía ser a selectividade antigua, este curso. A tipoloxía da proba e eses detalles de cantas preguntas van ser, de que estándares de aprendizaxe dos que están comprendidos no currículo van precisar máis ou menos, é o que falta por perfilar por parte do Ministerio, non da Xunta de Galicia, por iso non o podemos facer. Pero nun plazo dun mes, máis ou menos, deberá estar resolto ese tema. As materias están definidas, son todas as materias troncais, no caso de Galicia son as 5 troncais, todas as de primeiro, as que non coinciden son as de segundo, as que son materias distintas, primeiro e segundo, hai que facelas, a historia, filosofía e as 3 linguas, incluída a lingua galega. 2 materias troncais por cada modalidade é unha materia específica, por lo tanto, os alumnos saben de que van a examinar. Outra cosa é aspectos concretos dese currículo en que se debe profundizar máis ou menos, eso non está explícito. E nós non o podemos decir porque eso ben definido na norma do Estado. Bueno, eu insisto, falaba un pouco máis de filosofía, de unha percepción, insisto. Non, pero a percepción para nós é de preocupación e de tamén, pero de transmitir a unha mensaxe de campo. É que teño que facer unha pausa publicitaria, sí ou sí, ainda temos tempo, porque Pablo Carballo vai nos contar algunha cousa máis. Quería compartir tamén con vos uns segundiños dun vídeo de hai certos anos, para que vexamos que, efectivamente, esa demanda de pacto educativo é bellísima, e, por suposto, tamén introducir algo de ironía en todo isto que ten que ver ca educación, que seguro que tamén nos axuda a botar unhas risas para rematar. Pero vai ser despois desta pequena pausa publicitaria.